Por terceiro ano consecutivo, a Consellería de Servizos Sociais volve a pôr en marcha o servizo Espazo nas Escolas, coa colaboración da Asociación Antonio Gandoi. Segundo explicaron dende o Concello, a proposta tivo uns resultados moi positivos dende a súa posta en marcha, sendo unha ferramenta eficaz para as familias na prevención, acompañamento e intervención de diferentes problemáticas que afectan ao alumnado. Como xa acontecera o pasado ano, a oferta vai destinada á totalidade dos centros educativos públicos do municipio, dende infantil a secundaria. A Concellaría de Servizos Sociais pon a disposición de toda a comunidade educativa un psicólogo para que traballe nos diferentes centros que hai no noso Concello e así responder a unha necesidade que a nós nos comunicaron de sempre. Non só o profesorado, non só as direccións, sino que tamén os pais nos decían que nos momentos que estamos vivindo e ás veces para evitar situacións complexas era necesario traballar de maneira colectiva con talleres de prevención, pero que tamén era fundamental traballar a nivel individual. A nivel de infantil, sobre todo, as intervencións son de prevención, pero estamos tratando de impulsar tamén este traballo de asesoramento, de acompañamento educativo no proceso educativo. Si en secundaria, generalmente, as intervencións xa son co alumnado, ainda que tamén traballamos coa familia, porque xa detectamos problemas máis de tipo clínico, por chamalo así, non? O servizo é ben recibido tamén por parte dos centros educativos do municipio, xa que con ela dase resposta a diferentes necesidades dos alumnos e tamén das súas familias. El primer año no tuvimos así muchas familias, pero el año pasado ya intervinieron ya con unas cuantas familias y sí que estamos viendo que sí que es un servicio muy necesario porque los problemas que va teniendo, sobre todo hay veces que hay una desorientación familiar sobre, como decía antes Olaya, el tema de las pautas, de cómo orientar a los niños, a las niñas en ciertos aspectos. Y bueno, creemos que es un programa que es fundamental, porque luego los problemas en primaria se empiezan a manifestar, pero luego en secundaria ya se van amplificando. Aquelas familias interesadas en formar parte deste programa poderán facelo a través das propias direccións dos centros ou ben ca aplicación Avalar Móvil.